Boa tarde a todos e a todas. Grazas especialmente a todos vos pola vosa presenza e, como non, a Moncho e compañía por acollernos na súa casa estas brañas verdes que nos dan acobillo. Estamos aquí non só para presentar o libro de Miguel Moreira Contra a morte das linguas, senón no contexto de uns outros actos organizados por Queremos Galego Bergantiños Costa da Morte que pretendían pôr en valor o uso da lingua que non é propia desde moi diversos ámbitos. En un primeiro acto que celebraba os 25 anos de Cenza, sabedes, esa mítica banda de rock que leva 25 anos facendo rock and roll, esa cousa que parece imposible en galego, non? E despois tamén en Vimianzo celebramos Talía Teatro levou á escena o seu espectáculo Bicos con Lingua, que, como sabedes, é unha reflexión fantástica sobre a lingua galega, non? Entón, eso, desde o rock, desde o teatro e, por suposto, desde a literatura, desde o ensaio, facer evidente que o galego é a nosa lingua e que temos que usala en todos os ámbitos. Hoxe estamos aquí para presentar o libro de Miguel Moreira Contra a morte das linguas e vou vos dar a palabra xa ao presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, pero antes quixera anotar unhas breves reflexións de Teresa Moure, que a directora da tese de Miguel, que fai no prólogo do libro, non? Di así Teresa Moure: nas últimas décadas a nosa lingua converteuse nun obxecto de investigación de primeira magnitude. Contamos con detalladas descricións das súas variantes fonéticas, morfolóxicas e léxicas, as cales diferentes institucións se dedicaron a loumiños de coleccionista. O inventario ten todo o rigor e o detalle dun herbario, ademais de estar ateigado de principios da investigación antropolóxica. Porén, esa enerxía parece destinada á pura erudición, a formar especialistas que coñezan C por B esa variación, mentres as dúas liñas de activismo ecolóxico fican bastante desatendidas. Por unha banda, falta investigación sobre a linguaxe, non sobre a lingua galega, feita desde esta lingua. Precisamos pescudar sobre os grandes temas: a adquisición infantil da linguaxe, as terapias de dinamización da fala en caso de afasia ou a orixe da linguaxe. E facelo en galego. E no contexto de comunidades con linguas en conflicto. Precisamos, con todo orgullo, realizar traballos sobre sintaxe teórica, sobre as regras que actúan para producirmos determinados enunciados, abordando o asunto desde o galego e non desde o inglés, porque os instrumentos nunca son desprezáveis nas accións que acometemos. E ben, unha segunda liña de activismo ecolóxico urxente sería a da planificación lingüística, destinada a elaborar medidas para estimular o uso da lingua, para pôr en práctica todo o coñecemento acumulado pola sociolingüística. Por suposto, esta liña non é inédita, mas en xeral tendemos a ver ese traballo como parte dunha reivindicación política ou administrativa, dun temos dereito a, e non como que realmente é unha práctica ecolóxica, a verdadeira práctica ecolóxica en materia cultural, porque o conservacionismo de variantes en si mesmo non é máis que un lavado de cara aos nosos métodos de investigación. E quería aínda engadir un brevísimo anotación tamén de Teresa Moure que di: non traballamos para conservar documentada esta lingua, senón para mantela viva. Queremos salvar o galego, porque é noso,
porque se non o facemos nós, quen o vai facer? Entón, desde esa reflexión, deixo-vos xa con Marcos Maceira, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Moitas grazas. Queremos Galego de Bergantiños por realizar este acto, a todas e todos vos por asistirnos. Parabéns a Miguel por este traballo, por esta obra, porque é un traballo necesario, o del e de outra xente tamén que traballa nesta liña, e é necesario porque precisamos ferramentas que nos permitan actuar e transformar a realidade do galego, a situación actual do galego. Precisamos guías para a acción diaria, orientación, que é o que nos dá publicacións como esta, como Contra a Morte das Linguas. E ademais, estas ferramentas, estas guías que precisamos son necesarias e urgentes para a construción de alternativas para o galego, se queremos realmente que o galego sexa unha lingua viva, que estea presente a todos os niveis da sociedade, que a situación de conflito na que vive se convirta nunha situación de plena normalidade, como lle corresponde a lingua que é propia deste país, e a única lingua que entre todos que o povo galego foi capaz de construir. E ademais facelo, como se apuntaba antes no texto de Teresa Moure, facelo tamén sin ningún tipo de subordinación, desde a óptica do galego, mirando cal é a realidade desde nós mesmos e ofrecendo alternativas desde nós mesmos. O que precisamos, e ese tipo de obras son necesarias para iso, é enfrontarnos a unha realidade onde existen prexuizos que son promovidos polo poder, que precisamente algo que se indica moi claramente nesta publicación, o poder só quere ou só lle interesa que existan unhas poucas linguas que son as que realmente son promovidas. No caso do español, na lingua que está en conflito co galego neste país, é unha cosa que está moi clara, hai unha serie de mitos que funcionan ao redor del, baseados nunha suposta naturalidade do español, nunha suposta superioridade que non está baseado, desde logo, en ningún criterio científico. Esta naturalidade funciona de tal maneira que parece que o español non precisa protección, como unha lingua absolutamente natural, que se expande ou que entra noutros povos pola súa propia condición de lingua superior, cando isto evidentemente choca coa realidade. Como exemplo, poderíamos citar a existencia de 500 disposicións legais de todo tipo, desde a propia Constitución Española a decretos ou outro tipo de disposicións de tipo xurídico, 500 que obrigan o uso español directamente en diferentes ámbitos. Só por ámbito do comercio, por exemplo, son 200 disposicións que obrigan a utilización de español, que van desde a etiquetaxe a sinalización de maquinaria para a elaboración de carne, por poñer un exemplo, ou noutros ámbitos do administrativo, as relacións entre o exército, a Garda Civil, a policía, etc. Isto é a lingua que teóricamente é a natural e a que non precisa protección, cando, por caso do galego, hai 5 ou 6 normas que non obrigan, en todo caso, falan de potenciala, de que exista, de permitirlle sempre con subordinación e sempre con cuidado de que non se pasen eses límites impostos por normas que teóricamente están para protexela, pero protexela como no zoolóxico ou como nun museo, de ámbitos onde non pode sair. E esas 5 ou 6 normas que funcionan para o galego, ademais, ni sequera se cumpren no que teóricamente o espírito de todo o que promove todo iso. Este libro é un libro pois se denuncia claramente toda esta situación, e non só en relación ao galego, senón partindo dunha premisa que é básica, é que todas as linguas teñen que existir, todas as linguas teñen que desenvolver, e para iso é preciso que deixe de haber uns povos que dominen a outros, que é realmente a primeira motivación ou a primeira causa para a desaparición das linguas. É un libro que está orientado á defensa e á loita, non só a defensa, sino a loita activa, para que se manteña, para que exista realmente e existan as condicións necesarias para manter a diversidade lingüística no mundo, para que todos os povos teñan dereito a existir e, polo tanto, todos os povos poidan vivir plenamente na súa lingua, desenvolverse plenamente na súa lingua, porque todas as linguas teñen capacidade teñen as mesmas capacidades, non hai ninguna
que teña ningún tipo de limitación. Os povos se poden desenvolver todos na súa propia lingua. Isto tanto é así que a desaparición de linguas ou a subordinación dunhas linguas ou a discriminación dunhas linguas con respecto a outras é algo que está, por exemplo, moi claro se collésemos o índice de desenvolvemento humano das Nacións Unidas, que poderá ser discutido, non como se elabora o índice, pero este índice recolle aspectos que van desde o índice de paro a sanidade, a extensión da rede de sanidade pública, a educación, etc. Con unha serie de niveis. Se vísemos a lista na parte de abaixo, na parte de abaixo da táboa, veríamos como dos 50 estados, non falo xa de nacións, os 50 estados menos desenvolvidos do mundo, e menos desenvolvidos me refíreme con criterios de desenvolvemento humano, ningún deses ten como oficial ninguna das linguas que se falan no seu territorio. A lista de 50 países menos desenvolvidos do mundo, máis pobres e con menos capacidade da súa xente desenvolverse en condicións óptimas. As linguas oficiais maioritarias son o inglés e o francés, non? E prácticamente todos estes países son países do que denominamos terceiro mundo. Pola contra, poderíamos dar a volta e ver como ao revés, efectivamente os países que manteñen a súa lingua son países normalmente máis desenvolvidos, non? Sin entrar nos criterios de como ese desenvolvemento, as causas que ten, porque normalmente tamén son máis desenvolvidos porque usurparon as linguas nos territorios que, dándolle a volta, non? Quero tamén resaltar algún aspecto deste libro que me parece interesante, como que ademais de recoller diferentes puntos de vista de diferentes autores no plano internacional, eu creo que é devedor, e así o recolle, é moi honesto nese sentido, dunha tradición longa que existe en Galiza de reivindicar a igualdade entre os povos e as relacións de igualdade que se teñen que dar entre eles, non? E máis faino desde un compromiso, desde unha visión, desde un compromiso ético con esa realidade, coa lingua, coa nación e coa propia humanidade. E unha tradición que a propia Rosalía de Castro é a que abre o libro, pero logo continúa, sin citar a todos os autores dos que fala, continúa por Ramón Vilar Ponte, polas Irmandades da Fala, por Francisco Rodríguez, por Freixeiro Mato, Pilar García Negro, Teresa Moure, que é a directora da tese, por Goretti San Martín. Por exemplo, creo que algo interesante de Goretti, que cita, é a necesidade do entusiasmo. O libro de Goretti é os camiños do entusiasmo, e penso que algo tamén é necesario, que ese compromiso e esa visión da denuncia da situación da lingua non nos ten que levar, desde logo, optimismo seguro que non, porque iso, o optimismo moitas veces é paralizador, porque se coloca nunha situación onde ves todo tan ben que xa non é necesario avanzar máis, pero en todo caso sí que precisamos esperanza e saber que as posibilidades de reverter a situación da lingua galega, a situación que padecemos as galegas e os galegos no mundo, as propias relacións internacionais, son absolutamente reversibles e que esa situación pode mudar. E creo que o exemplo, por exemplo, de Ramón Vilar Ponte, pode ser unha demostración diso. Se collésemos o que dicían as Irmandades da Fala hai casi 100 anos sobre a situación do galego, veríamos ás veces como esa xente pensaban que eran os últimos resistentes, que o galego estaba, a propia Galiza estaba a punto de desaparecer, que xa pouco quedaba máis que xuntarse e comezar a actuar. Vemos que 100 anos despois, nese sentido, polo menos, eran uns poucos as Irmandades da Fala. Hoxe na mesa para a Revolución Lingüística, para poñer un exemplo, somos máis de 4.000 socias e socios, cunha capacidade de incidencia na súa sociedade que penso, por exemplo, que foi capaz de parar a este goberno, o goberno actual de Feixóo, de paralo polo menos nas intencións que tiñan con respecto ao galego, que eran de absoluta aniquilación e desaparición. Efectivamente, o decreto do plurilingüismo foi adiante, mas o discurso do goberno fomos capaces, entre todas e todos, de mudalo, do desprezo absoluto ao idioma e aos ataques máis furibundos expresados en declaracións públicas. Hoxe, polo menos ese discurso, aínda que esa normativa sostendo iso, o discurso é xusto o contrario, de tal maneira que fácil oír ao conselleiro, o presidente da Xunta hoxe, falar no Parlamento e dicir que eles están
para pular polo galego, non? Cando non sabemos que a realidade é outra, mas en todo caso non era discurso que sostiñan non no 2009 cando chegaron a Xunta. Desde organizándonos, a sociedade organizándose, plataformas como Queremos Galego, que aglutina a 600 entidades de todo tipo, desde entidades veciñais, de comerciantes, deportivas, etcétera, etcétera, fomos capaces de crear un certo ambiente que se puxo aquelo, non? E ese é un paso fundamental para reverter a situación e para conseguir entre todas e todos que, desde logo, desde o poder se fagan ou se comecen a facer políticas como a planificación precisa da que se fala no libro. Iso, desde logo, temos que conseguirlo desde o que se dá en chamar moitas veces desa sociedade civil, non? Desde unha sociedade organizada e que é capaz de que ten conciencia de que a súa lingua ten que seguir viva, porque iso é unha condición sine qua non para a nosa existencia como povo. Eu pouco máis teño que engadir, máis que animarvos a que compredes ese libro, evidentemente, iso é imprescindible, e imprescindible sobre todo porque son libros feitos desde nós, para nós, que son precisos para o debate, para coñecermos a situación da nosa lingua, e porque tamén nós entre nós temos que apoiar cando existen publicacións tan boas, en tanta calidade como esta. E desde logo, a partir del, o que penso que se debe xirar, e ademais creo que, hoxe é un momento óptimo para iso, mas tamén no futuro, nos círculos onde nos movamos, isto pode xirar un debate que é imprescindible tamén para reverter a situación da lingua e esa correlación de forzas que é na sociedade, facela tamén que avance cara á propia autoestima, que é a que pode facer que a lingua galega avance, non? Mais nada, reitero os parabéns por esta obra, eu estou encantado de estar aquí e de poder presentarla. Ben, pois moitas grazas. Boa tarde. A verdade é que resulta bastante difícil botarse a falar neste momento de emoción, sobre todo despois de escoitar estas palabras tan sentidas que me precederon, non? En moitas ocasións, en contextos como este, escoitamos palabras valeras de significado e sentimento, pois vivimos no mundo das presas, da falta de reflexión, da eliminación dos espazos para partillarmos as ideas. Pois ben, non é este o caso, e as palabras que aquí abrollan están tan medidas como sentidas. A presentación dun libro debería ser, segundo a miña opinión, unha apertura dunha nova porta para a reflexión colectiva e o debate. E o seu bautismo laico debería ser un acto de análise e de construción do discurso colectivo, e non un requisito trivial con palabras en fondura que abrangue cada vez un tempo menor. É por iso que me gustaría agradecer a Queremos Galego Bergantiños Costa da Morte, e tamén a Marcos, como non a Libraría Brañas Verdes, polo convite, por me ofreceren a posibilidade de presentar Contra a morte das linguas en Carballo. Eu sempre celebro a vida das librarías, sobre todo no caso daquelas que, como esta, apostan pola cultura galega, ofrecen a súa casa para visibilizar en traballos como este e contribúen, así, a construir un país. Por tanto, o meu agradecemento e os meus mellores desexos para que teña unha longa vida como librería dinamizadora cultural fronte a moitos outros supermercados do libro que hoxe predominan. Vivimos nun momento crítico en moitos niveis, tamén no cultural. Vivimos, ademais, nun país que manifesta non só ler pouco, moi pouco, senón que cada ano que pasa lê menos, e o que ainda peor, que cando fai aposta en maior medida pola lingua dominante do conflito lingüístico en que estamos inseridos, que é pola súa lingua propia. Neste contexto tan complexo, de fonda crise sistémica, que non económica, pois o que compre refundar é o sistema todo e non só parchealo, pois ben, como dicía, neste contexto xorde este ensaio, que, como xa se sabe, conta mesmo cun público máis reducido aínda en comparación con outros xéneros. E, por se iso non abondase, trátase dun ensaio escrito por min, que son un auténtico descoñecido no mundo editorial, que fala de cousas como procesos de sustitución lingüística, teoría feminista, dilemas morais, ecoloxismo, dereitos lingüísticos, principios éticos, en fin, unha mistura de temas e preocupacións que na miña cabeza están perfectamente conectadas, máis que vistas desde fora pode semellar algo caótico.
Doutra banda, gústame sempre agradecer a Fran Herbello, que é un artista galego e autor da imaxe da portada do libro, que recolle tamén, segundo a miña interpretación, o espírito positivo e optimista que eu pretendo que se tire deste traballo. Porque se é certo que o libro fala desde o propio título do concepto de morte das linguas, ou se preferirmos, da diminución da diversidade lingüística a unha velocidade cada vez maior, non é menos certo que a perspectiva que en todo momento achego sobre este fenómeno é optimista e alentadora, pois acredito en que sempre hai posibilidades para revertermos a situación. De aí a importancia da primeira palabra do título, contra a morte das linguas, xa que abordo o seu tratamento negando as visións catastrofistas que caracterizaron moitas obras da sociolingüística galega, pois estou convencido de que esas mensaxes non contribuíron máis que a incrementaren o número de falantes da lingua dominante. Son consciente de que pode resultar arriscado unir no mesmo título termos como morte das linguas e o caso do galego. Certamente pode implicar interpretacións erróneas, mas, como dicía, non van os meus argumentos nesa dirección, senón que quería deixar claras varias cuestións xa desde o comezo, desde o propio título. Unha é que eu ia escribir sobre a perda das linguas do mundo, no contexto planetario, defendendo a conservación da diversidade lingüística, e ao mesmo tempo que ia analizar a situación do galego, no contexto próximo ou local, salientando que tamén nese nivel existen posibilidades para a recuperación da lingua propia. Ben, dicía que quería agradecer o traballo de Fran Herbello porque abofé que non é doado recoñecerse nunha imaxe, cando menos para min, moito menos na da portada dun libro, pois ten que representar as ideas e os argumentos que desenvolve. Mas neste caso así sucedeu, e a identificación foi plena desde o primeiro momento, porque a imaxe da escada emerxendo no medio do mar funciona a perfección como metáfora das alternativas de recuperación que toda lingua minorizada posúe, se así o quiser o conxunto de falantes desa lingua, por moi avanzado que este é o proceso de sustitución, porque a escada emerxe, non afunde, como me dixeron nalgún outro lugar, está emerxendo, é positiva a visión. Porque sempre hai espazo para a transformación da utopía nunha realidade. Certamente, ese traballo é froito do convencemento de que compre manter unha actitude positiva cara a utopía e abrir os ollos a mundos novos desde o compromiso cos colectivos minorizados. Compre aclarar que a orientación que lle quixen dar a este traballo está determinada pola miña formación na área de lingüística xeral, que me permite achegarme ao problema da perda da diversidade lingüística desde unha perspectiva diferente e que me outorga a posibilidade de analizar tomando unha distancia maior con respecto do obxecto de estudo. En boa medida, este enfoque está influído polo meu percorrido persoal na investigación no eido da lingüística, que pasou por moitas etapas, algunhas escuras, outras máis claras, porén, en todo caso, serviu para me deixar claro que isto é o que me gusta facer, que é por aí por onde compre seguir. E non só por unha cuestión persoal, senón porque este país necesita máis reflexións, como dicía Marcos antes, máis ensaios para transformarmos a súa realidade, e a lingüística como ciencia das linguas e da linguaxe ten moito que dicir neste sentido, xa que ata o momento a produción neste eido feita en galego non abonda, necesitamos máis ideas, necesitamos máis argumentos, máis espazo para o debate. A mágoa é que a administración pecha as portas á investigación, moito máis a desenvolvida en humanidades, pois xa se sabe que compre usar bata branca para encaixar nos criterios que o sistema estabelece para o recoñecemento das contribucións científicas. Pois ben, volvendo ao libro, que é o que nos ocupa, este xira arredor das linguas, sobre todo daquelas que ficaron as máis das veces esquecidas ou conscientemente escurecidas, linguas minorizadas, linguas incómodas para o poder, linguas rebeldes, que se revolven, que padecen, que loitan, linguas como o lacandón, o esconajúa, o vilela, o éuscaro, o uru, o arutani, o bretón, o magúa, o calispel, o babuza, o catalán, o tao, o sami, o burduna, o girbal, o occitano, o córnico, o galego. Continúo. Non sei de canto tempo dispomos, mas podería estar nomeando linguas minorizadas durante horas, por desgraza. Coido que, como dicía,
hai uns días, sería máis produtivo darlle a volta ao argumento e nomear as linguas que na actualidade sí teñen garantido o seu futuro. Con esta enumeración pretendía elaborar unha reflexión conxunta que nos fixese matinar sobre cal é o estado en que se atopa na actualidade a diversidade lingüística. Isto é, estaría moi ben que noutro momento procurásemos información sobre algunha destas linguas para comprobar en que situación se atopa, onde se fala, cal é o seu número de falantes, se podemos considerar aínda unha lingua viva ou non, se ten posibilidades de checar o século XXII, entre outros moitos aspectos que poderíamos sinalar. Pode que nos levemos algunha sorpresa ao comprobar, en moitos casos, que a lingua en cuestión ten 20, 10 ou 4 falantes registrados hai xa anos. Isto debería provocar en nós varias ideas diferentes, como, por exemplo, facernos conscientes do eurocentrismo que, queiramos ou non, levamos dentro gravado, e que pecha os nosos ollos a unha realidade completamente descoñecida, porque moitas linguas, a imensa maioría, alrededor do 94, do 96% delas non supera o 1.000.000 de falantes, ou o que é o mesmo, que as características das linguas da nosa contorna, esas nas cales todas e todos pensamos cando pronuncio a palabra idioma ou lingua, isto é, o inglés, o francés, o italiano, o alemán, o español, pois ben, as características destas só se corresponden co 4% das linguas do mundo. O resto nin teñen moreas de falantes, nin contan con academias que as desgobernen, nin con administracións que presuntamente as fomenten. Partindo deste cúmulo de ideas, nun primeiro momento procurei unha aproximación ao estado en que se atopa a diversidade lingüística. Contaba con iso con unha experiencia previa determinada en gran medida pola colaboración cun proxecto de investigación que procuraba un catálogo das linguas do mundo sociolingüísticamente informada, é dicir, que non se limitase a dicir esta lingua se fala aquí e ten tantos falantes, non, que tes información sociolingüística real. Deste xeito tiven a oportunidade de me achegar á realidade en que viven centos de linguas moribundas ou en grave risco de desapareceren. Tratábase dun traballo similar o que vos convido a facer con algunha das linguas de que falamos antes, xa que permite achegarnos a contextos que nun comezo poderían parecer distantes, mas que despois, de seguro, podemos sinalar innúmeras semellanzas con respecto do noso nivel local, con respecto do galego. Por este motivo quixen abordar a diversidade lingüística desde a perspectiva da lingüística xeral, co obxectivo de poñer un pouco de orde nunha serie de ideas que pairaban na miña cabeza desde había anos de xeito máis ou menos inconexo. Así analicei cuestións como a importancia que teñen os mitos na configuración do noso pensamento colectivo, a preeminencia dos principios éticos neste eido ou a falsidade do criterio numérico para determinar as posibilidades de futuro dunha lingua, entre outras moitas. Quixen tamén procurar a resposta da lingüística como ciencia das linguas e da linguaxe a todos estes conflitos, e o certo é que non foi en moitas ocasións a que eu agardaba esta resposta. É evidente que resulta moi exhaustiva cando fala dunhas poucas linguas, maioritariamente da familia indoeuropea, mas non é tanto cando se referir a outras máis afastadas. A rigorosidade nesta ciencia parece non gozar dunha aplicación universal, cando menos nun importante sector dedicado a ela, todo hai que dicilo. Deste xeito, sabemos que o gaélico irlandés é unha lingua indoeuropea, celta, insular, con menos de 400.000 falantes, que posúe 3 dialectos principais, que se publican obras nel desde hai séculos e que na actualidade se emprega no ensino en Irlanda como lingua oficial dentro dun conxunto de medidas para a súa normalización. Mais que coñecementos temos de linguas como o maithili ou o telugu, que só en India empregan máis de 32 e 74 millóns de persoas, respectivamente? Certo que non sabemos nada. E, por certo, que nada hai nas linguas de Occidente que as fagan mellores que as demais, xa que todas, grandes e pequenas, dominantes ou minorizadas, con exército que as amparar ou sen el, están igualmente capacitadas para desenvolveren calquera función lingüística. Deste modo, se aplicarmos os mesmos criterios que tradicionalmente se empregan para análise das linguas europeas nas restantes do planeta, pode que moitas teorías ficasen refutadas, isto é, o mesmo nivel de diferenciación que atopamos entre os distintos dialectos do latín, hoxe considerados na súa maioría linguas, poderíamolo ver entre o aumi ou o xau ou o niqué, considerados dialectos do nu,
lingua joixa empregada no cono sur de África por tan só unha dúcia de persoas. Trátase, neste caso, dun grupo de linguas, ademais, que revolucionou o panorama lingüístico, xa que contraviñan as teorías lingüísticas por empregaren unha serie de sons consonánticos denominados clics con valor fonolóxico, similares a un estalo, que non necesitan emisión de aire para a súa produción. E isto lévanos á reflexión. Cantos trazos diferenciadores como estes están a desaparecer mesmo antes de seren estudados? Canta riqueza implícita na diversidade estamos a deixar esmorecer. Pois ben, posteriormente, unha vez analizada a situación das linguas no nivel xeral, quixen centrarme nun caso particular de conflito lingüístico, nun caso concreto de substitución en que unha lingua dominante procura a desaparición da minorizada no seu territorio histórico. De aí que falase despois do contexto local, do caso do galego. Non se trata de negar a realidade e ficar sen nada a facer, difundindo unha imaxe edulcorada da situación en que se atopa. O obxectivo é levar a cabo unha chamada de atención, facendo ver que é irreal o estado de bilingüismo cordial, armónico, equilibrado, restitutivo ou como quixermos chamar, xa que este bilingüismo do políticamente correcto remata sempre, sempre, no monolingüismo na lingua opresora. A realidade é moi outra, e o proceso evolucionou até nos situar nun contexto avanzado de sustitución lingüística. O optimismo e o entusiasmo que quero transmitir residen, pois, nas posibilidades con que contamos para transformar esta situación, que necesita unha participación activa e comprometida por parte de cada falante. De outra banda, unha característica básica que quixen achegar á análise da situación do galego foi o respecto por todas as estrategias normalizadoras que na actualidade procuran a relegitimación da nosa lingua. En demasiadas ocasións investimos moito tempo e esforzo en confrontacións entre as persoas que procuramos alternativas de futuro desde perspectivas diferentes. O feito de compartirmos unha rela común debería facernos ver que o albo se atopa noutro lugar. Deste xeito poderíamos focalizar a enerxía no verdadeiro obxectivo. Por iso quería incidir nunha idea presente no libro e transmitir os meus parabéns a todas as persoas que loitan no día a día por acadaren o estado de monolingüismo social na lingua propia característica, por outra parte, de todo o territorio lingüísticamente normalizado. Non estamos a pedir nada que non sexa lexítimo nin normal. Mais, para que isto sexa unha realidade, compre un compromiso entre as partes, asumindo que non somos competencia mutua, que estamos no mesmo bando, que hai espazo para todas e para todos, que a pluralidade é enriquecedora e máis que compre compartir os limitados medios con que contamos para que todas as voces implicadas no proceso teñan a máxima presenza social e así todas conten co oportunidade de desenvolveren e comprobaren as súas hipóteses. Gustaríame que esta idea chegase ás institucións deste país, das cales, por certo, non son voceiro. Traballei sempre desde as marxes, até o punto de que alguén dixo desta investigación que foi desenvolvida desde as cloacas dun departamento do sistema universitario galego, e o certo é que así foi. E así é, dou voz a unha perspectiva incómoda e moitas veces mal interpretada por outros axentes normalizadores que eu considero compañeiros no camiño. Debido á pegada da lingüística xeral, emprego uns criterios para a recuperación da nosa lingua que teñen unha aplicación ampla, non exclusivamente localista, e que compre non entender de forma errónea. Isto é, cando defendo a difusión social do estándar é porque considero que constitúe unha ferramenta fundamental para a recuperación tanto do galego como do resto das linguas minorizadas, cando menos no caso daquelas da nosa contorna, daquelas de Occidente. Defendo o uso dun estándar como un elemento cohesionador e fortalecedor básico de toda a comunidade lingüística, como medida necesaria para non se disolver a lingua oprimida na dominante. Mais non o fago neste contexto por ser o actual estándar ideal, senón por ser co que contamos. Por tanto, tamén defendería esta estrategia se o estándar fose outro. Isto é, a variedade estándar do galego por forza ten que mudar no futuro próximo cara as funcións de trazos gramaticais propios, superando, entre outras moitas cuestións, as duplicidades absurdas que propician a desaparición das características autóctonas en beneficio dun maior espallamento daquelas que están condicionadas pola presión que exerce a lingua dominante, é dicir, pola presión que exerce o español sobre o galego. Vivimos tempos de fluctuación, característicos dos procesos de normalización.
procesos que outras linguas da nosa contorna desenvolveron hai séculos, mas que no caso do galego chega até a actualidade. E por iso que non lle podemos exixir á lingua a estabilidade ou a regularidade características doutras, senón que compre acompañar o proceso cunha actitude de compromiso para que este finalmente teña éxito. Relacionada con isto atópase outra idea fundamental, como é a consideración de estaren conectadas todas as revolucións. Ao poder beneficialle a fragmentación dos colectivos insurxentes, das persoas que pensan e loitan pola consecución dun dereito, dunha reivindicación determinada, como se de compartimentos estancos dun barco se tratar. No entanto, a forza reside no colectivo, na unión, na sororidade. Porén, non estou a pensar na amalgama de individuos acríticos, na masa informe, senón na unión consciente de persoas a unha causa común. Resulta moi ilustradora neste sentido unha obra escultórica de grandes dimensións do artista chinés Cai Guoqian, que menciono no libro. Nela, o artista reflexiona sobre a categoría de colectivo mediante unha manda de lobos en que todos corren detrás do líder até que rematan por se golpearen contra unha barreira que os abate. Pensade nunha manda de lobos que salta uns detrás de outros até que acaba por se golpear nunha barreira. Non un atrás do outro acabanse por se golpear porque continúan atrás do líder sen se cuestionaren o motivo. Cai demostra con esta obra o espírito crítico característico da sociedade actual. Por iso, o concepto que procuro é outro, onde o colectivo non invisibiliza o individual, onde o todo se construe coa suma das partes, onde as diferenzas implícitas na diversidade sempre suman e nunca restan. Retomando a idea de estaren conectadas todas as revolucións, compre engadir que este ensaio defende o respecto da diversidade lingüística, mas tamén non se entendería sen ter en conta a teoría feminista en que se basea todo o traballo, que é ao mesmo tempo tamén ecoloxista e antiespecista. O feminismo construe un pilar básico e, como é obvio, un dos principios que ten máis presenza é a loita contra o emprego dunha linguaxe sexista. Porén, tamén se poden facer outras lecturas de xénero no libro, xa que, por exemplo, a ética dos cuidados constitúe un elemento fundamental da defensa da lingüodiversidade. Doutra banda, a ecolingüística, disciplina lingüística onde poderíamos integrar este traballo, supuxo unha revolución neste eido, por entender que a perda do equilibrio ecolingüístico é devastadora para o ser humano, do mesmo modo que o é o da biodiversidade. Esta argumentación lévanos a reclamar a interpretación das linguas non só como simples instrumentos comunicativos, senón, moi ao contrario, como mecanismos con que interpretamos a realidade e construímos o pensamento. Por tanto, a desaparición dunha lingua non supón só a perda dun código para se comunicaren as persoas, senón dunha cosmovisión única, unha maneira irrepetível de nos achegarmos ao mundo, que repercutirá de xeito negativo empobrecendo non só o seu conxunto de falantes, senón o ser humano como especie. En contra da opinión de moitas persoas, unha lingua non ten que desaparecer necesariamente como desenlace dun proceso normal ou natural para se agregar o seu conxunto de falantes ou de algunha lingua dominante do seu entorno. Estas interpretacións responden aos intereses do imperialismo lingüístico, que procura a expansión das grandes linguas do mundo. A cuestión é que actualmente estas situacións non se desenvolven mediante guerras, senón que se basean en procesos de aculturación, que pasen niños rematan convencendo a poboación da necesidade de empregar a lingua opresora, recurrindo a falsas promesas de promoción social ou modernidade. O proceso está tan avanzado neste país que chegamos ao punto en que unha importante parte da sociedade galega asume o emprego da foránea ignorando a lingua que lle furtaron. Esta falta de compromiso co galego provoca que non se estea a producir o traspaso xeracional e que por este motivo o seu futuro non estea garantido. Non nos podemos deixar enganar por quen fala hoxe en día de imposición do galego. Trátase, en moitos casos, de colectivos cun evidente desequilibrio entre a súa capacidade de representación social e a súa presenza nos medios de comunicación, onde estas voces que porfían en criminalizaren a defensa do galego son conscientemente reforzadas. Non esquezamos que, como ben dixo Simone de Beauvoir,
o opresor non sería tan forte se non tiver cómplices no colectivo oprimido. Pois ben, en vista desta situación, non podemos continuar a pensar que a defensa da lingüodiversidade é unha cuestión que non nos afecta por ser algo propio de afastados territorios con centos de linguas. Moi o contrario, en toda parte, compre reivindicar as linguas minorizadas, por constituíren o polo oprimido deste conflicto. Por tanto, neste contexto, a defensa da lingüodiversidade implica falarmos galego. Nun momento en que o neoliberalismo fagocita conceptos tan importantes como os dereitos lingüísticos e promove a alienación da sociedade, compre non esquecer a relevancia das accións individuais encamiñadas á consecución dos intereses colectivos, isto é, reivindicarmos individualmente o uso do galego para contribuirmos á conservación do ben común, manifestando que o galego tamén forma parte da diversidade, que é tamén riqueza, mas nun sentido ecolóxico e non unha mercadoría. Porque a esperanza reside en nós, que temos a potestade para mudar esta situación, para tomar as rúas, para reclamarmos os nosos dereitos, como é o dereito a vivirmos con normalidade na lingua propia do lugar onde moramos, mas non só hoxe, senón cada día, por 1000 primaveras máis para o galego. Obrigado.